Coas eleccións autonómicas á vista e en plena precampaña electoral, o vicepresidente da Xunta de Galicia visitou as instalacións do Corpo de Bombeiros de Sanxenxo. Alfonso Rueda comprobou de primeira man o novo equipo de escarcelación do Servizo de Emerxencias. A diferencia entre ter bons profesionais ben preparados e ben equipados, por exemplo, o equipo de escarcelación, é estar preparados para, nun accidente, intervir rapidamente e salvar unha vida ou evitar danos moito maiores ou non poder facelo. Os novos materiais son máis lixeiros e máis fortes cos anteriores, o que permitirá aos bombeiros actuar con máis rapidez e eficacia. Alfonso Rueda aposta por seguir mellorando os servizos de emerxencia. Xa non se trata só de equipar e poñer onde non había, é de seguir renovando, porque afortunadamente cada vez hai equipamentos máis modernos, e ese equipamentos máis modernos e a diferencia, xa digo, entre salvar unha vida ou non poder salvarla moitas veces. Por tanto, os estamos aquí, Sanxenxo está facendo, é certo, un gran esforzo para ter este servicio de emerxencias, que lle costa unha cantidade importante de cartos ao ano, ten tamén a axuda da Xunta de Galicia, pero o esforzo fundamental, sen unha dúbida, o falla o propio Concello. O alcalde de Sanxenxo destacou o importante que é para a comarca mellorar o equipamento do Servizo de Bombeiros. Estamos contentos de que a última entrega que se nos fixo é o equipo de escarcelación, como ben dixeron aquí os coiteros, de última generación, e, por tanto, un servicio de emergencias que ten Sanxenxo, que dá servicio ao Grove, apoio a Meaño, propiamente Sanxenxo, que ten un costo cercano aos 700.000 euros anuales, e el sabe ben o duro que é todo isto, pero é un servicio moi necesario. Neste momento son 18 persoas que cumplen co servicio, temos servicio 24 horas, hai un mínimo de 3 persoas por turno, e estaba moi contento o vicepresidente, pensabas que isto que é un tema moi difícil, pero é necesario. Dende Sanxenxo aseguran que traballarán para intentar trasladar o equipo de bombeiros a unhas novas instalacións no polígono industrial de Nantes.